Paquito é bastante caprichoso, sí, é bastante caprichoso. El ten o seu, digamos, a súa maneira de ser e dai, pois, non se lle pode andar cambiando moito. El anda agora polos 15 anos xa anda polos 15 anos, xa leva un tempiño comigo, foi adoptado, foi unha das mellores cousas que poden facer na vida, quizás. É chihuahua. Pode ter algún cruce de outro tal, que tampouco non sabemos se realmente é original, o pedigrí e tal, pero tampouco non me preocupa eso. O que vale é que é moi compañeiro. O primeiro día parecía que estábamos así, como recelosos, mirando un para outro, e miraba para min, e miraba para él, pero ao día seguinte xa éramos amigos como se fóramos de toda a vida. Un día empezou a saludarme dunha maneira distinta, agresivo, agresivo non, pero sí con mal carácter, roñando e ao mesmo tempo choraba e quería acercarse a min e volvía a protestar, que eu me decatei de que algo malo estaba pasando. Bueno, uns meses despois, pois, dadas as circunstancias, eu empecé a ir a encontrarme bastante mal, non? E daí empezou todo o proceso e acabaron detectándome un linfoma de grado 3. Eu a priori non sabía que era eso realmente, pero a todo o pasado, non, pois, digo, pois, tuvo que ser eso, non? Tuvo que ser eso, porque o normal sería que ele viñera correndo xunto a min, como sempre, non? Con dar o rabo e subir pola perna arriba, en fin. Pero non, foi así, viña correndo cara a min e de repente frenou en seco e roñaba e protestaba, ladraba e ao mesmo tempo daba o rabo e quería volver, en fin, pero el me estaba dicindo que algo me estaba pasando. Non todos os cans son quen de percibir anomalías na saúde dos humanos. Algúns son adestrados especificamente para iso. No caso de Maquito foi posible polo estreito vínculo existente entre o animal e o seu dono. O chihuahua detectou probablemente o cambio na química do corpo e no olor do seu compañeiro, captou unha muda emocional e poida que incluso na súa linguaxe corporal. De aí que variara o seu propio comportamento en reciprocidade ao que percibía. Axudoume moito nun momento moi delicado da miña vida, acompañoume e, bueno, tirou de min nos momentos máis delicados, porque tuve que darme tratamento de quimioterapia e foi ele o que me insistía en salir de paseo e, bueno, moi cariñoso comigo. Incluso en algún momento que estuve a punto de caerme psicolóxicamente, pois era ele o que viña xunto a min e me sacaba de paseo e, en fin, é difícil de entender para as persoas que ao mellor non teñen can ou ao mellor pois non se paran a observalos, a escoitalos. Paco non encontra máis que vantaxes na adopción de cans. E como a él, son máis de 250 seguidores da revista que se inclinaron por adoptar un can ou unha cadela e agora gozan da súa compañía.